O Urbapaz de Fran Edreira liderou as súas xornadas da regata a mar de Finisterre trofeo Pitusa Sabín, converténdose en vencedor indiscutible na categoría absoluta. A embarcación do Náutico de Cabanas foi a primeira en completar a prova longa do sábado cun trazado de ida e volta entre Porto Xín e a enseada de Fisterra, facéndose tamén co primeiro posto no percorrido costeiro do domingo. Xunto a el completan o podio da clase regata dúas embarcacións do Náutico de Porto Xín, o Siradella de Francisco Gude e César Álvarez e o Alcarabán 3 de Pablo García Arenal. En cruceiro o regato, o triunfo foi para o Adegas Terrae do Náutico de Vigo, que confirma así a súa boa racha tras gañar os rías baixas na división dos ORC3. O Orión e o Namasté, ambos de Bayona, fixeronse con segundo e o terceiro posto. Na categoría Open, todos os trofeos quedaron na casa, co Totem, o Bacos e o Atlante, todos o Náutico de Portosín, en primeiro, segundo e terceiro posto. Tra a entrega de premios presidida por Pitusa, Sabín e Jacinto Hernández, todos os participantes disfrutaron dun xantar de confraternidade nas instalacións do Náutico de Portosín.